As inversións. El local de la Vía Nova acogió hoy una nueva reunión del Foro Valdeorras Século XXI, que forman los responsables políticos de colectivos ciudadanos y los agentes sociales de la comarca. En la reunión se puso de manifiesto la necesidad de recuperar la plataforma pro autovía A76, en la que estaban integrados los concellos de Monforte, O Barco y Ponferrada y los agentes socioeconómicos de estos municipios, para seguir reclamando la licitación de este proyecto antes de que termine el 2010. También se pedirá al Ministerio de Fomento que ejecute el enlace entre la Nacional 120 y la Comarcal 536. Además, se considera prioridad que se ejecuten las obras entre A Veiga y Prada. En el foro también se habló de la necesidad de disponer de un sistema de transporte público que conexione toda la comarca y de otros asuntos. A necesidade de solicitar a implantación dun posto principal da Garda Civil como que xa está funcionando de hai tempo en Carballino e co que se lograría a creación de postos específicos en diferentes áreas funcionais. No que respecta ao Santuario das Ermitas, o foro púxose en contacto tamén con persoas representantes e para facer un seguimento sobre todo de como está o tema desta obra e por si fai falta, pues, un pouco botar unha mao e axilizar as reparacións urxentes de todas formas. En relación co Xacobeo 2010, os membros do foro manifestaron o malestar porque Valdeorras quedou fora dos circuitos dos concertos programados con motivo do Ano Santo. Abordouse a problemática do Camiño do Inverno, acordándose pedir á Consellería de Cultura que antes de que remate o ano se logre o recoñecemento oficial desta ruta do Camiño.